Unha delas é o Club SEAT 600 de Arcade. Acompáñanos Basilio Vidal Franco, que é o socio número 1, fundador do clube e o primeiro presidente. E home que está mantendo co vida o mítico 600. 600 que evidentemente toda esa balada xa non coñeceron máis alá que por fotos. Cantos dos que están aquí tiveron un 600? Cantos dos que están por aquí, os seus avós tiveron un 600? Aí xuntamos máis. Aquí está Basilio. Que tal, Basilio? Ben, dixéronme que faz incluso excursións. Evidentemente deben ser excursións levando 600 con moita calma, non? Calma, calma. Sí. Os 600 queren moita calma e moito cariño. Dixéronme que vades, por exemplo, a Málaga. Van, sí. Algúns eu non. No, algúns van a Málaga. Iso salen un mes antes, non? No. Nin tanto, non? Nin tanto, non. Non fai falta de tanto. 2 días. Por aí. Mais ou menos. Bueno, hai equipos de primeira federación en Galicia que van a Ceuta por aí tardan máis. O sea, que non se queixen, eh? E que hai que facer para manter un 600 con vida? Pois nada, dicir, telo a punto, andar con el e nada máis. O 600 afecta a subida da gasolina ou non? Afecta a gasolina, afectanos a todos os españoles. Non fai falta ser de 600 ou de outra cousa calquera. A gasolina é o que hai. Como teño un amigo que lle dá igual o prezo da gasolina, porque ele sempre dice, eu sempre lle boto 20 euros. Sí, pero antes con 20 euros andabas un cacho, e agora andas menos, o cacho máis pequeno. Cacho máis pequeno. E temos continuidade no clube SEAT 600 de Arcade. Sí. Está garantida a herdanza e a continuidade. Sí, supoño que sí. Cantos 600 pode haber con vida, en perfecto estado aquí en Arcade? Arcade Sotomayor. Se ahora mismo, é dicir, non fun presidente, agora hai outra xente, pero debe haber agora sobre 30 tantos coches. 20 tantos coches, non está mal. Moitas felicidades, amigo. Socio número 1 do clube e o fundador.